E o turno do baile de baile. Este é o concurso de baile tradicional por parellas, o máis importante do mundo. Porque que saiba non hai ninguna televisión no mundo que faga un baile de un concurso de baile nivel de parellas, seguro con este nivel que temos aquí, non. Bueno, presentacións da nosa charanga en directo, tocando, atención. Forte aplauso para eles, que tocan petas preciosas todos os venres. Muy ben. Temos un xurado que decide cal das dúas parellas o fai mellor. Pedimos un forte aplauso para Monse Rivera, boas noites. Hola, Monse. Boa noite. Boas noites, Carlos José. Don Carlos, boa noite. Boas noites, Enrique Penavar. Hola, Enrique. E boas noites, Sonia María. Hola, boas noites. Sonia, boa noite. Participantes desta noite. Para parellas desta banda, par de cuncas de Matamá. Forte aplauso para Carmen e para Alberto. Matamá, boa noite. Da outra banda temos a Sabela e máis a Xavier, os Soldras de Teis. Teis, boa noite. Tócallos de Matamá, abrir. Mentras se colocan, anunciamos mañá teño que frescas, anunciar, claro. que é igual que chova que non chova. Nada, da igual, porque ahora poñense carpas e tal, non hai problema. Pola chuvia, eso está todo controlado. Que chova. Aí serán en Cambados, aí serán en Paraños, porque é a festa do chourizo de Paraños esta fin de semana. E tamén son os encontros de música tradicional en Carboeiro, en Bandeira. Música tradicional todo o día. Tamén o tes aí. Vos chourizos aí. Só dixen. A de unha, de dúas, tres. Vamos de Matamá primeiro, 45 segundos. Unha xota. Baile, baile.
canta. Para aquí, miembros de jurado, retírense a deliberar. Oiga, 6.000. Ven. Hola. Mucha lucha. Oiga, una cosa. Que foi? Buenas noites, tócanos a nós agora. Cántame unha canción. Sempre imos nós, cando despois de bailan eles. Jurado. Para un agarrado, entramos nós. Canta